A mellora do vial entre Berres e os Saltiños suporá un importante avance na vertebración do concello de Boiro, posto que conecta as estradas de Banqueiro e Cabo de Cruz, desviando o tráfico pesado do casco urbano. Na xuntanza coa responsable provincial de obras, os representantes municipais trasladaronlle o estado de tramitación do anteproxecto. Vamos a comenzar polo informe ambiental, que nos vai a decir que tramitación é a que necesitamos para sacar adiante o proxecto. Eso, polos tempos que valoramos, levarános, eu penso que todo o ano 24, para no 25 intentar facernos cos terreos e levar a cabo a licitación do proxecto, e xa no 26, se as cousas van como teñen que ir, poder empezar cas obras. Esos son os tempos que nos propuxemos tanto na Diputación como ao Concello de Boiro para sacar adiante esta obra que nos parece fundamental. Recordo que estamos falando do vial de Berres, a conexión das carreteras de Cabo de Cruz cada Banqueiro, vale? Co que o Concello de Boiro está moi ilusionado, e por parte da Diputación tamén todo foron facilidades ata o de agora. Tamén se abordou durante a reunión a necesidade de axilizar as obras na estrada de Neixón, que están a sufrir retrasos por mor das malas condicións climatolóxicas. Que por culpa do mal tempo que tuvemos este outono, bueno, pues parouse un pouco porque estaban levando a cabo xa formigonados e empezando xa cas beiras rúas, por decirlo de alguma maneira, e tuveron que parar, e bueno, trasladamoslle tamén a necesidade de que non se demore esa obra, porque os veciños necesitan de que se adecue aquele espacio o máis rápido posible. Entón trasladamos desde o Concello de Boiro, bueno, pues que intenten axilizar o máximo posible estas obras. Os responsables do Concello plantexaron tamén as necesidades que presentan outras vías provinciais, como as que conectan Boiro con Noia ou con Abanqueiro. Convidaron a deputada Mónica Rodríguez a visitar o Concello para estudar estas demandas sobre o terreo.